Ostras, quedou o meu marido atrás, espera un momento. Manolo, ven para cá. Ti como me quedas atrás? Terás que andar pa diante cando ando eu, que te sentas ali, coño. Escoita, déixame falar a min, ti non abra a boca, oístes? Pois mira, eu quería congelar ao meu marido, pero non sería todo, porque hai partes que xa ten congeladas. A ver. Sodes ben mal pensados tamén. E os pés sempre os ten fríos. Entón, se o pés é algo que nada. E, bueno, despois outras cousas tamén que, bueno, xa hai tempo que ten congelados. Nós xa hai tempo que dormimos en camas separadas. Vale? Chega unha edad que xa tanto nos ten. Quer decir, que eso non significa que non nos queiramos como ao primer día, verdad, Manolo? Verdad ou non verdad? Quen che mandou falar que che dixen que non falar? Dixestes algo? Non ten nada que dicir, é o que dixa eu, vai a misa e punto final e se acabou. Vale?